Para o Bloque Nacionalista Galego é un feito moi alarmante que se veñan de cumprir 2 semanas co Parque de Bombeiros de Coruxo fechado por falla de persoal. Algo especialmente grave ao comprometer a seguridade ao conxunto da nosa cidade, xa que o de Coruxo non é un parque auxiliar do Parque de Bombeiros de Teis, senón que é o parque asignado a unha das dúas zonas nas que se divide a nivel operativo a nosa cidade. Isto significa que cada día que está fechado o Parque de Bombeiros de Coruxo, media cidade está sometida a maiores riscos e aumentan perigosamente os tempos de resposta diante de eventuais situacións de emerxencia. Perante o fume propagandístico do goberno municipal de Abel Caballero e do seu intento de fechar en falso o conflicto no servizo de bombeiros sen achegar solucións reais para garantir que a cidade poida dispoñer cada xornada, cada día, de como mínimo 20 bombeiros en activo, dende o Bloque Nacionalista Galego exixímoslle ao Goberno que explique que medidas ten previsto adoptar para garantir a capacidade operativa dun servizo esencial para a seguridade das persoas durante o que resta de verán. Un contexto, o verán, no que o disfrute do lexítimo dereito a vacacións do persoal vai incrementar inda máis os riscos e limitar a capacidade de actuación do servizo de bombeiros. Ademais, desde o BNG temos que denunciar máis unha vez que as 40 prazas anunciadas nas últimas semanas non van evitar que mesmo sumándoas a cidade remate este ano 2024 con 5 bombeiros menos dos que temos na actualidade, tal e como xa teñen advertido os propios sindicatos. Nese sentido, creemos que é hora xa de adoptar medidas urxentes para reforzar o servizo de bombeiros de Vigo, tal e como BNG reclamamos no último pleno a través dunha moción. Por este motivo, e diante da falla de listas de contratación para poder poñer en marcha, inda que foren contratacións temporais, o BNG imos demandar ao Goberno municipal que convenie con outros concellos e administracións a cesión e o uso recíproco das listas de reserva de persoal interino e temporal para o servizo de bombeiros. Unha vía perfectamente legal e que abriría a posibilidade mesmo de realizar no inmediato contratacións a cargo da oferta de emprego público deste 2024 que está inda sen aprobar. O único que non pode facer o desgoberno de Abel Caballero é insistir na súa estrategia da avestruz, negándose a enfrontar o problema e a procurar solucións. Xa abonda de excusas e de propaganda. É o momento de tomarmos decisións en favor da seguridade de todas as viguesas e de todos os vigueses, na certeza de que, infelizmente, Vigo sen bombeiros non é segura.